E nada, eu creo que podemos dar xa por iniciado. Vamos a facer un repaso bastante rápido do Revenidas, porque foron 3 días ultra intensos do Revenidas este ano. Tampouco falar de todo o que pasou nos Revenidas creo que nos daría para un directo excesivamente largo, un directo moi intenso, pero sí que me gustaría pois contarvos cousiñas, falarvos un pouco da miña impresión de como vivín o festival, de que cousas creo que estiveron guai, que cousas quizáis se poderían ter cambiado, ou un pouco pois que cousas bueno, pois estiveron guai ou mereceron máis ou menos a pena. Se algún de vos non foi nunca aos Revenidas, ide, por favor. O sea, eso é o primeiro de todo. Que non foi nunca aos Revenidas, por favor, que vai ao festival, que non dubide, porque merece a pena os cartos, merece a pena pagar a entrada de día, merece a pena pagar a entrada do abono, e aínda que, por exemplo, se fose o caso, salga o cartel, salga a entrada de venta, a venta de entradas do festival ano que ven, sen todavía coñecer o cartaz, comprado porque mira, vos a ensinar, pois algún de vos non sabía, os artistas son un repaso rápido, despois quero contar un par de cousas e despois xa falamos do festival. Un repaso rápido. Que tal, Diego? Como estamos? Moi boas. Un repaso rápido dos artistas que pasaron por aí, porque estiveron Hidden, estiveron Panteón Rococó, estivo Sara GB, Desacato, Tremenda Jauría, La Dondeneta, Des Carnivals, Fillas de Cassandra, Tropa do Carallo, Zoo, Los Chicos del Maíz, ZTAC, Heredios da Cruz, La Matumba, Mondra, Familia Camaño, Rodrigo Cuevas, La Élite, Escape. Está moi guapo. Inciso, hola MDJ, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Inciso. Lo que no mola es que festivales como Revenidas siempre hay que cachar a los grupos y les paguen la exclusividad para que no toquen cerca en 3 meses. Sí, imagino non, grupos como Escape ou Zoo deron o seu único concerto en Galicia aquí, por exemplo, mismamente, e por algo será. Eso sí que é unha pena. Sí, o libro que... Espera un momento. Libro que teño aquí, por certo, que o estou rematando de ler, que non o puiden ler en condicións ata do agora, e hoxe dinlle unha lectura intensa, e esas cousas sí que é unha pena. De feito, joder, hai varios concertos do festival que este ano seguramente pasou eso. E lo de inflar el caché a algunos grupos y que luego la dondeneta vayan por 100 euros. A ver, a mí unha cousa que sempre me gustaría saber, o que pasa que claro, eso pois é complicado poder sabelo, que é basicamente pois un pouco os cachés. E a mí é unha cousa que agora neste momento me gustaría saber para entender mellor certas cousas. Teño que dicir, a mí algo que me gustaría moito saber, pero bueno, eu xa digo, eu quedei contento. O que pasa é que, claro, o problema está moitas veces nestas cousas que non sabemos dos festivales e que, bueno, fan cambiar un pouco o asunto. Do tema de cachés, que, por certo, ao final é unha cousa, co tema cachés, así como pequeno inciso. Bueno, é unha cousa. Ao final, é que un día, claro, o que pasa é que estas cousas vai complicado facelas, pero molaría que os artistas se puidesen pronunciar de verdade e puidesen falar en condicións pois do tema cachés, que puidesen falar dos temas cachés
e se puidese falar destas cousas para que todos puidésemos saber que a veces o que parece moi bonito non o é. Pero bueno, como eu tampouco non sei, pois tampouco quero meterme en demasiados berenjenales, pero bueno, a ver, que este ano xa digo, hai grupos como Zoo e Escape que o único concerto foi en Galicia, entón en Galicia nos Revenidas, co cal por algo será, por algo será. Pero, máis alá deso, como dicía, teño que dicir que os Revenidas como festival, como ambiente festivalero, é dos festivales máis chulos que puiden vivir este ano. É un festival no que me gusta moito que a ideoloxía que hai, que se respira moito dos grupos, non o vou esconder, ben o sabedes, que dicir, eu está eso aí detrás. É algo que me gusta, máis alá de que canten ou non reivindicativamente, é algo que a mí me gusta, e que non, e me gusta tamén o ambiente que se respira entre a xente. E ademais, mólame moitísimo que sexa un festival e eso sí que o vexo como algo positivo que aposte por propostas como Panteón Rococó, grupo que non coñecía, grupo dende México que non coñecía e que me fliparon moitísimo en directo, que se aposte por grupos como Zetac, por xente como a Zetac, por grupos como a Lélite ou Nátiva que cantan e que a súa lingua é euskera, que tratan de visibilizar esa lingua e estivo guai. Despois apostan e moito por cousas novas, por cousas que poucas veces se aposta en festivales, como pode ser o caso de Hidden, como pode ser o caso de O Ravelo, que xente, O Ravelo en directo, flipades moitísimo co que fai, moloume moitísimo O Ravelo en directo. Despois se aposta por cousas máis experimentales como primeiramente Mondra, e se fan cousiñas como La Matumbá, ou algo que eu non puiden ir este ano, como por exemplo os concertos no barco, porque o sábado e o domingo programanse concertos en un barco, en acústico, e xente, eso eu non puiden vir. O ano que ven teño que facer o posible para poder ir a algún deles, e iso ten que ser algo absolutamente histórico. Dime DJ, a mí me encantaría ir, no tengo nada en contra, pero el outro día fui a Rianxo e me dijeron que hacían eso, que contraprogramaban a lo bestia o continuo da Xunta contra las fiestas de Rianxo. Estaría guai, a verdad, saber cousas, non só dos Revenidas, sino de outros festivales, pois as cousas que está aí detrás, e o libro este, que por certo, xente, de verdade, moi recomendable. Moi recomendable. O libro de Macrofestivales de Nando Cruz está moi ben para poder saber cousas e entender cousas de festivales e incluso, ainda que vayamos ou sigamos indo a certos festivales, entender moito e mellor o que se fai. Oxalá o ano que ven, Diego, estivese en Demencia Social no Revenidas, oxalá, que estaría moi guapo. A verdad, tivese Demencia Social, pegaría moitísimo Demencia Social. Mira, de unha cousa boa deste ano, si o consigo encontrar por aquí, unha cousa boa que tivo este ano festival e que me apetece destacar e moito é o cambio de recinto. Este ano o recinto do festival foi ampliado, gañaron espacio aos Revenidas para entrar ponlle mínimo 3.020. Daqui a un ano, Diego, cuidado, daqui a un ano todo pode pasar. Daqui a un ano todo pode pasar. Aproveito, cando pasedes pola canle a conversar por aquí, xa veredes como é o despegue. Cando pasedes pola canle xa veredes como é o despegue cara arriba, xa veredes. Aquí é un que non ten abuelo. O recinto do Revenidas estivo guapo, porque o ano pasado aquí no círculo este como lle chama?
Bueno, un, un círculo, que non me sale o nome, que era onde puxeron o ano pasado o escenario secundario. E este ano cambiarono para unha ubicación máis grande, o escenario era moitísimo máis amplio, era moito mellor para os artistas, porque se podían ver o espectáculo moito mellor, era mellor para o público, porque tiñamos moito máis espacio para poder bailar. Sí que era un pouco perigoso, porque había, para que vos fagades unha idea, o escenario era, pues ponlle que estaba aquí, vale, o escenario estaba aquí, e aquí diante había un bordillo. E claro, había certos concertos nos que se querían facer pogos, e ti imagínate facer un pogo cun bordillo e un desnivel pequeno, pero con desnivel durante o pogo. Jodido de cojones. Jodido de cojones telo poder facelo. Entón, sí que deberían, quizáis, buscar unha solución para o ano que ven, molaríame manter o escenario aí, pero, bueno, facer algo con eso, ou tirar o escenario máis para adelante, ou tiralo máis para atrás de ser posible, que non estou seguro se se pode facer, e así polo menos, bueno, esa sensación que había de certa inseguridade en algún momento, pois quitala. Unha cousa positiva tamén do festival, que sí que tamén me gustou, é que o festival, como deberían facer todos, vale, como deberían facer todos, os Revenidas deixaba entrar comida. Non te deixaban entrar bebida, o tema bebida escúdanse nunha cuestión de seguridade, de que ti entras bebida pero non se sabe cal é a bebida que ti estás a meter, non controlan a bebida e poden ser certas sustancias, eso parece ser que é legal, pero polo menos agora ti podes meter comida. Non a podes meter comida en tuppers, nin coitelos, nin tenedores, nin nada que poida facer daño, pero ti declaras que metes unha empanada, declaras que metes un bocadillo de nocilla, declaras que metes un bocadillo de tal, tens que cubrir un papel para tamén eles evitarse calquer tipo de denuncia. E que tal, Volquiño, como estamos? No sentido de, oi, pois ti metes un bocadillo de queixo con non sei que e dentro tes unha intoxicación alimentaria e non lle botas a culpa, non lle podes botar a culpa a un food truck porque ti metixes o bocadillo. Entón, eso para min, pois punto bastante positivo. Despois teñas os food trucks caros, caros os food trucks, para min, creo que todos estaban demasiado en flor de precio, pero bueno, eso xa supoño que aí se xunta o que o festival lle cobra ao food truck por instalarse, o food truck que quere gañar moito máis, ou os gastos dos ingredientes, non o sei. A min a verdade é que foi o festival no que máis caro encontrei a comida, ou polo menos foi a miña percepción, e non vou a dicir o nome porque non me lembro tampouco. Únicamente collín patacas un día un posto que dicía que as patacas estaban cortadas no momento e xente, as patacas non estaban cortadas no momento, por non falar de que basicamente eran congeladas, seguro, e ademais, máis que patacas, eso era eso era máis ben aceite, vale? Aceite con patacas, que tamén digo unha cousa, ora entendo que costasen o que costaban porque tiñan a hostia de aceite. Entón, co caro que vai o aceite, pois mira, entendo perfectamente que coste caro. O entendo perfectamente. Sí, pero bueno, é comida de festival. Eu creo que solo no Festival da Luz, creo que solo no Festival da Luz é onde encontrei postos de comida máis ou menos decentes, e o resto ao final non deixa de ser comida rápida e comida excesivamente rápida, pero bueno, non pasa nada. Vou a contar rapidamente o que foi o festival. Pido perdón porque non vou a poñer imaxenes, non me dou tempo a cargarlas ou a editalas para poder poñelas, pero soy tonto e non me deu tempo. Non me deu tempo porque onte basicamente onte estamos a martes, o domingo, que foi o día que volví do festival, fun ao fútbol, onte estaba sin voz e sen forzas,
vale? O sea, onte estaba literalmente morto, pero morto de non moverme, onte o corpo pediu papas. E hoxe tiven que ir a facer cousas, non me deu tempo, entón, bueno, non pasa nada, xente. Eu vos vou a falar, vedes o cartel, vedes a miña cara, e se queredes ver imaxes do que estou falando, pois ides o diferido e de puta madre, sabes? Non pasa nada. Me queredes igual. Porque me tedes que querer igual, xente. Mira, vos vou a decir rapidamente, así a modo rápido, cales foron os concertos que máis me gustaron. O sea, os concertos cos cales eu disfrutei e paseino de puta madre, os concertos cos cales eu disfrutei e o pasei de puta madre, así xa para introducir, e se algún quere marchar, pois que marche xa. Hidden, Panteón Rococó, Desacato, Anati House, moloume moitísimo. Sheila Patricia, unha auténtica gozada. Fillas de Casandra, volven a estar a un nivel alto como a mí me gusta. Zoo, casi morro, vale, de tantos pogos que me metín en Zoo. Los Chicos del Maíz, Volk, para ti dedicada, por favor. Los Chicos del Maíz, camisetiña que me comprei, é auténtica locura, teño que dicirlo, mola moitísimo. Te quiero, Volk. E Zetac, Glendy, Zetac, auténtica pasada. Zetac, auténtica pasada. E despois, o sábado foi joder, puto Volk. O sábado foi unha cousa de decir, non entiendo. Porque o Ravelo pareceume interesante, La Matumbá, tremenda maravilla. Mis queridos familia Camaño, los adoro. E xente, Rodrigo Cuevas, por favor, mira, voume levantar, como teño a cámara mal colocada, teño que levantarme así para dicirvos, xente, se tedes oportunidade de ir a ver a Rodrigo Cuevas, que está o próximo mes aquí en Santiago, a finales de mes aquí en Coruña, ide, porque auténtica gozada, o puto Rodrigo Cuevas. Xente, o puto Rodrigo Cuevas. Cuidado. Bueno, que me estou dando conta que me molaron moitos concertos. Estou falando e prácticamente estou citando todos os concertos, non pasa nada. Xente, en Derrapans fixen o puto avión. Por fin conseguín que a xente levantase os meus casi 90 kilos de peso para facer o avión durante o avión de Derrapans. E iso, xente, pa min xa, cal foi o mellor concerto do festival? Derrapans, sin ningún tipo de dúbidas, porque fixen o puto avión. Que queres que vos diga? E despois, Escape, non hai fotos nin vídeos, joder, non hai fotos nin un puto vídeo. Non hai ninguna foto nin ningún vídeo. Ojalá subesen os tripis, Volk. Ojalá me subesen os tripis o sábado e non o venres, como me subiron. Non é broma, que non me subiu nada. Pero bueno, xa digo, de Hidden, mira, de Hidden vou vos ensinar cousas. De Hidden sí que vos vou ensinar un vídeo, porque vamos a ver TikTok. Porque o de Hidden está sendo unha auténtica locura. Estas ideas están buenas, a ver, todo con comida. Eso que está falando non é Hidden, Eso que está falando é alguén que non sei que carallo se me olvide de TikTok. Mirade. Porque vos sabedes, eu a Hidden a puxen moito por aquí. Sabedes que aparte estivo conversando na canle, Sí, pois parecía voz, a verdad, parecía voz. Pero parecía voz, a verdad. Pero bueno, mirade, xente, porque es la 1:30 de la madrugada. Pop, eres una pop girl, pero eres metalera y cierras un bolo con BMTH. Pop,
acabou o concerto Hidden con Amo Evo, e que xente desto teño o vídeo, pero non o teño subido aquí. Bueno, me podes ver aí, ese do gorro de Pokémon son eu, vale? Ese do gorro de Pokémon que está aí diante son eu, vale? O sea, aí estou, dando todo. Acabou o concerto Hidden facendo unha versión con Amo Evo, con David, de Bring Me The Horizon, e foi unha auténtica locura. Foi unha auténtica locura. Despois, vou a poñer porque ahora, o fato fixo guai porque creo que Hidden está, outra cousa non, pero Hidden está mellorando moitísimo os seus directos. Creo que se nota que se está poñendo en serio. Creo que é unha pena que non ativesen chamado máis festivales, e é unha pena que non poida estar igual en máis sitios, porque a verdade é que os seus directos están sendo unha locura. Formáronse pogos nas súas cancións e estivo ben. Tivo pouco tempo, pero bueno, damos por moi bo o seu concerto. E despois vos quería falar, porque vos quería falar sí ou sí desto, porque coñecín un dos grupos que tocaba no festival eran estes. Panteón Rococó, que mirade o que pasou con eles. Aquí estou outra vez, vale, aí estou. Mirad aquí o gorro, estou outra vez. Estive metidos en todas as putas movidas. Aí estou outra vez. Que non vira este vídeo. Aí estou outra vez, de cago en puta madre. Espérate, este momento, por favor, lo teño que volver a ver. Non cheguei a caer. Que tal, Farun, como estamos? Sí, no, tírame para atrás, pero non chego a caer. Tirarme para atrás, eso sí, na inercia, pero non chego a caer, Estos de Panteón Rococó foi a puta hostia. Estos de Panteón Rococó foi a putísima hostia. Foron a putísima hostia. Mira, vos a poñer un trociño de canción para que saibades. Vos a poñer un poquinho de canción para que saibades o que fan. Para que teñes un poquinho, que se escoite mellor a súa música. Hai xente que os dicía son os escape mexicano. Bueno, un poquinho sí. No digas nada, que esta noche es de los dos. No recordemos
Dejemos el pasado, por favor. No tiene caso volver a lastimar. A ver que rollazo absoluto. Y te poñen esto. A ver de que te poñen esto. Hai as 7 da tarde, as 7:30 da tarde. Xa entras a tope no festival. Xa entras a topísimo. E é unha festa. De feito, deume pena que non os puxese máis tarde, porque bueno, me esperaba, o sea, podían ter moita máis xente e formarse ali unha festa grande. Despois, Sarajevo, sorprendentemente me gustou. Non é unha cousa que igual eu pagase por ir a vela en directo era sola. Teño que dicir que seguramente non pagaría. Tamén é certo que aproveitamos para cenar e recuperar un poquinho de forzas, pero bueno, bastante ben. E despois, xente, flipei moitísimo con Desacato. O sea, o de Desacato foi unha auténtica puta loucura de concerto, de xente que nunca se escoitara, ou que escoitara como moito unha ou dúas cancións das playlists que había do festival, de dicir, joder, é que non me sei as súas cancións, non teño ni puta idea do que están a cantar, pero estou no gozando moitísimo. E oye, moi guai. Jódeme, porque non sei se os Desacato estánse facendo a xira de despedida, remata o grupo, sepáranse, e jódeme ter visto o meu primeiro e último concerto aí ali no Revenidas, porque, bueno, foi así un pouco unha peniña, a verdade. E despois do resto de días, bueno, do resto de grupos, Tremenda Jauría, bueno, que Desacato son ultra cañeros, joder. Non sei se haber algo subido por algún lado. Creo que non ten vídeos. Mario non ten subido ningún vídeo. Non ten subido ningún vídeo. Pero estivo moi guai, é unha pena. Creo que non hai nada en YouTube. Se hai algo en YouTube. Se ves alguna cousa en YouTube. Hostia, joder, si hai. Hostia, que guapo. Vídeo, xente, vídeo de feito por a canle ou Bill on Nanref. Como dato, para que saibades. Top de concertos. O sea, se teño que dicir, seguramente no meu top 5 de concertos do festival este o de Desacato, sin ningún tipo de dúbidas. Casi morro, aquí casi morro nun dos pogos, eso aquí sí que caigo casi un par de veces, pero bueno, non pasa nada, un se mete nos pogos e sabes cando entras, pero non cando sales. Ahora que a movida que estou pensando en comprarme entrada para ir a veros a Madrid, no seu último concerto no Within Center. Solo hai en grada, solo hai entrada para grada, pero bueno, quizáis acabe indo. Despois do venres, Anarchy House foi un pouco certo baixón. Sí que é verdade que, joder, vos pensade que viñamos Panteón Rococó, viñamos Hidden, Panteón Rococó, Sarajevo, Desacato, Tremenda Jauría, e Anarchy House é un rollo moito máis tranquilo, moito máis relajado por momentos, e sí que era un pouco baixón, pero a min a verdade que, como dirían os millennials agora, me metí na actuación de
de Anati House por el culo. Como se dirían ahora os modernos do extinto Twitter, me metí su actuación por el culo. O sea, me la metí e me la volvería a meter do moito que me gustou, porque ten unha voz en directo que flipades. Ten unha voz en directo que flipades. E despois, Arritmia e The Carnivals, pura caña para rematar. Arritmia e The Carnivals, pura caña para rematar. Arritmia non os puiden ver en condicións, estaba falando con xente e non estiven diante, non o puiden disfrutar en condicións, pero estivo guai, a verdade. Hai varios vídeos, de feito hai un vídeo, mira, vos vou poñer un vídeo de Mario. O vídeo de Mario Martiño para que vos fogades unha idea. E el Carnival para rematar moi guai, a verdade. Despois o Venres, é que para mí o Venres comezou moi guai con Sheila Patricia. Sheila Patricia que cantou, actuou con banda, cunha banda completa, é a primeira vez que había nese formato, e a verdade que foi puro amor. O de Sheila Patricia no Revenidas foi puro amor, foi puro talento, e moloume moitísimo porque había bastante xente. Para ser Venres 6:20 da tarde tivo moita xente, podía ter habido máis, sí, por suposto que podía ser moita máis xente, pero bueno, tivo bastante movimiento e estivo moi guai, moloume moito o directo. Depois Tropa do Carallo, foi un momento de ir collendo algo de comer, de ver, pero non estiven aí moi atento. Fillas de Casandra, sabedes que aquí dixen algunha vez que en algún momento me parecía que estaba aí floxeando o seu directo, e o ben está arriba, e decía Farún por aí que quere ver a Zo, o directo de Zo, xente, o directo de Zo, o sea, non tivo sentido ningún. O directo de Zo non tivo sentido ningún. Mirade, por favor, que os vou a poñer o vídeo que subiron eles con momentos. Bueno, volvo a poñer, xa que volvo a poñer esta canción de Tobogán, a de Tobogán. Despois volvo a poñer o vídeo que subiron eles con imaxes do concerto e flipades, Dins el país una illa, dins eixa illa al final, una urbanització cara, un paradís amagat. Dins el paradís 7 cases, pengen d'un penya-segat, 7 propietats exclusives. Dins el palau 4 cotxes, 3 motos bicis, un quart. É o puto, para min é dos temas favoritos que teño deles. É dos temas favoritos que teño. Aigua salada y jacuzzi, pero ningún guanotate. Isto é bonitísimo, porque estar en Galiza e de repente escoitar como a xente canta. Una piscina llega. Atentos, Pero ningún guanotate. ¡Vamos a ver! Escoitar cantar en Valencia ali en Vilaxoán foi auténtica brutalidade. E mirade, por favor, o vídeo que subiron eles na súa conta de Twitter, porque é para estoupar a cabeza, O sea, para estouparvos a cabeza do que foi eso. O sea, ir a un concerto de Zo, solo vos digo unha cousa, se ides a ver a Zo, ou ides con ganas de metervos en pogos e saltar e bailar, ou non quedades na vosa puta casa, vale? Quedades na vosa puta casa, senón. Mirade.
De absoluta locura o de Zoo. O sea, de absoluta locura. Por certo, xente, bueno, mirad este vídeo tamén. Mirad este vídeo. Moloume moita xente con nenos, Moloume ver a moita xente con nenos. Ahora, que tamén vos digo unha cousa, por favor, primeiro, paremos, por favor, de quitarnos as putas camisetas, cando estamos metidos nun concerto con tanta xente. Homes, parade xa de quitarvos as putas camisetas. Por favor, estamos en medio dos pogos, sudando como a putos cerdos. Todos estamos sudando como a putos cerdos. Non teño por que estar chocándome contra vos. O sea, estou a tocar allo. Eu podo quitarme a camiseta cando estamos aí, pois, que non hai pouca xente e tal. Pero se vas a estar metido nos pogos e estou a tocar allo, vale? Eso para empezar. Joder, non hai por que estar chocando e notar o sudor. E segundo, que subamos aos nenos aos hombros pareceme perfecto. Vale, que de vez en cando subamos a un neno ou unha nena aos ombreiros dun pai, do quen sexa, estou a favor para que poidan ver e sentir un pouco o ambiente e empaparse do que hai ali. Vale, guai, perfecto. O apoio e non me parece mal. A tope con eso. Pero o de subir a xente, a rapaces e rapazas, subirse aos ombreiros e estar todo o puto concerto subidos aos ombreiros, deixemos de facelo tamén, vale? O sea, unha cousa é un momentiño, por algo, xa está, pero non estar toda unha puta canción aí subidos nin nada, vale? Deixemos, por favor, desas cousas que non veñen a cuento. E despois, bueno, despois de Zoo, chegou la regadera, que teño que dicir que prácticamente non vin nada. La regadera foi un momento de volver a comer algo, de ir ás barras, de poder estar un pouco máis de relax. E sí, algo vin, escoitei, pero foi casi como escoitar música de fondo para acompañar un pouco, falar cos colegas, porque despois chegaron mis queridos, los chicos del maíz, e digo queridos, porque sei que lle gustan moito a Volk, e a los chicos del maíz os quería ver en primeira fila, ou polo menos o máis cerca posible, entón, pois, había que sacrificar parte de la regadera para poder ir a colocarse en unha posición adecuada e perfecta para ver a los chicos del maíz. E los chicos del maíz, mira, vamos a poñer un trociño. Non subiu vídeos, bueno, subiu fotos. O que di Mario aquí na súa publicación, que ele escoitou comentarios tipo antes molaban, pero agora inserte a súa crítica random. Eu sei que xente como a Volk ou xente que igual era fan deles fai tempo di que xa non son o mismo, que non sei que dos seus directos, que tal, pero a min, sinceramente, eu non sei se porque cheguei tarde a ver un directo seu,
se é porque cheguei tarde a escoitalos máis detenidamente, pero a min xa van 2 veces este ano que os vexo, vinos na Capitol e vinos agora aquí no Revenidas. Pois que queres que vos diga? Eu goceino moitísimo, eu disfrutei moitísimo, eu con Nega topísimo, e para min é un concerto que merece moitísimo a pena. Pero agora igual non son tan raperos ni macaros como antes. Sí, pero eso mismo o din eles, eso se nota, no? Primeiramente nas cancións que cantan agora. O que pasa é que non sei, a min o seu concerto pareceume moi disfrutón, o seu concerto pareceume moi divertido, pareceume reivindicativo en moitas cousas, e creo que foi un concerto aparte moi arriba. O sea, foi un concerto no que comezaron moi alto, como di Mario na publicación, ves, di o mismo. Comezan alto, agárrante polo peito e de deixa non te soltan, e a mí me parece guai. Sí, pero, oye, hostia, pero espérate, porque eso foime gracia, Volk. Mira, di Volk, o malo é que se ves 5 concertos no mesmo ano non cambian moito. Pero que a mí foime gracia porque despois ves a xente criticar, por exemplo, aos Chicos del Maíz por eso, non? Porque os seus concertos son moi de ser iguales, de comezar por unha canción, seguir polo mismo, e incluso os discursos de cancións ser o mismo, pero que, por exemplo, ves a Fillas de Casandra e non varía moito. Ves a daqui da Ría e non varía moito. E ves a X grupos e non varía moito. Ao final, eu entendo que, bueno, hai grupos que saben que hai unha fórmula, X cousas que funcionan, e o máis fácil e sencillo é manter o mismo e sempre van co mismo piñón de velocidade marcado. Bueno, non sei, creo que vai un pouco por aí a cuestión, para que, bueno, eu vin 2 cando vexa 5 no mesmo ano, cando vexa 5 concertos dos Chicos del Maíz no mesmo ano, pois quizáis opine distinto, pero con 2 me lo meto por el culo a los Chicos del Maíz. Me lo meto por el culo, pero de forma absolutamente bestial. Despois, un concerto que teño cousiñas grabadas para Glendi, teño vídeos grabados para Glendi que teño que pasarlle, que foi o deste home que os vou a poñer, por se algún non o coñece, que por favor o tedes que disfrutar, que Zetac, que mola moitísimo, lume moitísimo o directo, e que fai cousas como esta, por exemplo. Zurekin mintzo direla diote xoriek, esan zer kanta egin dizuten. zein gertu gauden sentitzen alden amaiurren. Hori diote baikorrin ere mugalari hoie. O concerto de Zetac que foi unha pena, o sea, foi unha pena. O concerto de Zetac foi o preludio do que iba a pasar máis tarde, porque o sábado, o venres, perdón, mira, espérate, vamos a poñer un poquinho máis de canción para Glendi. Kantu hau diona. O venres que tivemos tormenta eléctrica e xa durante o concerto de Zetac se vían algún que outro raio. Eu pensei que o tiñan que parar, moito antes e non ia poder rematar, pero moi guai, chovendo un pouco, con tormenta eléctrica aí acechando e sendo perigoso un pouco, a verdad, pero moloume porque había moita xente fan de Zetac,
había moita xente que cantaba as súas cancións. A min, de verdade, hai unha cousa que me flipa moitísimo, que é escoitar cantar en euskera. Eu cantar en euskera é algo que me encanta a uns niveles e foi moi chulo. E despois chegou un momento triste da noite, que foi cando tiveron que cancelar o concerto de Rebelión do Inframundo porque había risco máis elevado de tormenta eléctrica. E claro, o recinto das Revenidas ademais é un recinto rodeado de árbores, e precisamente árbores é unha estrutura metálica como a dun escenario, con tanta parafernalia e tanta cacharrada, pois tormenta eléctrica, árbores e un escenario son unha suma que poñía en risco tanto ao grupo, a xente que traballa no festival, a todos os que estaban por ali, todo o rollo. Entón se cancelou o concerto de Rebelión e foi unha pena porque os tiña ganas de velos e non puido ser, pero bueno, o domingo foi o concerto e agora vos direi. E despois, o domingo non, o sábado. E despois do sábado, moi rapidamente, porque o sábado foi moi longo e tampouco vos quero aquí cansar con cousas que gilipolleces que digo, tampouco os vou a cansar, pero o que dixen ao principio deste resumo ou falar da miña experiencia no festival, o Ravelo, por favor, ide a ver ao Ravelo, e vos vou a mirar para que poñervos os dentes largos e que vayades a ver ao Ravelo en calquera concerto que vos coincida. Vou a poñer o último tema que sacou o Ravelo, un pouquiño, aproveitando, poñovos un pouquiño, porque de verdade, que talento, que voz, que presencia escénica, xente, que gozada. O lume acéndese cando me pides permiso. Tô perdéndome do compromiso. Fantasio contigo despertar, cediño. Mórdeme sen perder o sorriso. Cantas voltas da auga cando baila coa corrente. Cantas voltas daba eu, por telo amor disidente. Pensaba en ti, en todas as cousas que desexo que me fajas neste xogo. Quero xogar os excesos, que me caces, que me ates, que me teñas preso. E quero que me castigues cando non me estea quieto. E que te achegues, lamberte a cara e morderte o pescozo. Péjame na cara por vicioso, somete este animal salvaxe orgulloso. Quero que me domestiques mentres me miras os ollos. Tau, tau, tucu, tucu, tau, tau, tucu, tucu, tau, tau, tucu, tucu, tau, tau. O raposo vai no monte, polo camiño do carro. Levo un arnés polo peito e unha cadea no rabo. Oxe estou desatade, que vive este calor que nos invade. Agora que encazou esta cazade contra o chan, vou cheirar el lamberte estando inmobilizade. Quero montarte como un can, monta outro foi can. que actuou ás 11:30 da noite da mañá e contando con que despois tamén é certo que estaban heredeiros e iso que non move xente, pero tivo bastante ambiente e estivo máis que interesante. E despois tocaron os que son infalibles Heredeiros da Cruz. Baixo chuvia, que choveu bastante durante a súa actuación, pero Heredeiros da Cruz son un grupo ahora mismo que sabes que vai a ser perfecto, que vai estaba a batería, guitarras, baixo e voz. Pero estivo guai. O sea, son
son éxito asegurado. Sí que é verdad que están xa máis maiores e xa costa máis. Hai unha cousa que me jode, por certo, xente, perdón. Hai unha cousa que me jode. Que non tiran viño. Non tiran viño xa. Tiran auga. Tiran auga. Xa non tiran viño. O sea, un se prepara para que lle tiren viño enriba e tiran auga. O sea, por qué? Por qué? Ahora tiran auga. En que momento se cambiou o viño pola auga? Por qué? O sea, un quere que lle tiren viño á cara. O sea, un quere que lle tiren puto viño á cara. Joder. Ai, hostia, que lle dou golpes á mesa. E jodo todo. Un quere que lle tiren viño á cara. Un vai aos herdeiros para que lle tiren viño. E tiran lle auga. E aparte estaba chovendo. Choveu en varios momentos da súa actuación. E me tiras auga. Se xa me está caendo auga. Se xa teño auga en riba. Pa que me tiras máis? Pa que me tiras máis? Non o fagades. Pero bueno, xa está. Non hai problema. Xente, foi guai. Heredeiros é sempre un éxito. E Heredeiros ten unha cosa moi guai tamén. Que ahora mismo con Heredeiros da Cruz xúntanse ata 3 xeracións. O sea, xúntanse xente anciana, xente de 30, 40 anos e nenos que disfrutan dos seus concertos e, oye, a topísimo. A topísimo. Despois, Kiza, actuou Kiza, foi un momento comer, coller un pouco de forzas e sen máis. E despois, la Matumba, non sei se anda Glendy por aquí. Que tal, hijo de la Gran Babriqui? Como estamos, tío? Que tal todo? Como andamos por aí? Non sei se sigue Glendy por aquí, pero la Matumba, ela pode dar fe, pode dar moita fe de que bailamos e gozamos e cantamos moitísimo. Pode dar fe de que eso foi así. E la Matumba, eu non cos vir en directo, lóxicamente estiveron desaparecidos e fora de combate, pero pareceme un directo moi guai. Mondra, xa vos falei del falando do Festival da Luz. Mondra, un dos novos talentos deste festival, desta escena galega, unha das personas que está axudando a levar a música galega a outro nivel e tamén, bueno, bastante guai o seu directo, e se vos coincide ir a ver a Mondra en directo, por favor, facedeo, porque merece moito a pena. Ademais, vai a ser o que abra o concerto das Tanxugueiras en decembro no Coliseum, e a tope con el. E despois, xente, familia Camaño, que mirade, por favor. Todos os putos concertos. Pena non poder enseñarvos os vídeos, que en todos os concertos teño algún vídeo. En todos os concertos había xente cantando, xente bailando, xente gozando. O sea, así como por exemplo son do Camiño, vías a xente quieta, a moita xente quieta. Aquí no, aquí sobre todo a xente que está nas primeiras filas dando todo, gozando, coñecendo o público. Mirade, por favor. O sea, canta xente había para a familia Camaño, por favor. Canta xente había cantando. O sea, tremenda locura. E en todos os concertos. E é unha cousa moi guapa do festival, porque primeiro, a música galega está máis viva que nunca. E máis alá de eso, está a música. O sea, un festival
de bailar, de cantar, e a xente vai a disfrutar, a xente vai a cantar e a xente sabe que vai á festa. Entón eso foi locura. Despois, Crisca DJ, pois teño que dicir que non puiden ver o seu set, pido perdón, que non o puiden ver porque foi a acabar Familia Camaño, coller algo para repoñer forzas, coller algo de beber para hidratar a voz, que xa ás 5 da tarde escaseaba e moito, e despois foi o concerto de The Rapans, que o concerto de The Rapans xa vos lo dixen antes, non hai vídeos nin hai fotos, pero fixen o puto avión, vale? O sea, conseguín que xente me levantase. Escape un viven, Escape están vivísimos, hijo da gran briki, agora debo falar deles. Escape están vivísimos. De Rapans, puiden facer o avión. Conseguín que a xente levantase os meus 90 kilos. Que pasa? Que non puido ser máis tempo porque os de seguridade andaban quitando a xente. O sea, a ver, que nos levanta... O sea, vos mirade como é a movida, vale? O sea, nun concerto a xente levanta outros en brazos por riba da espalda, están 5 cancións que a xente levantada, non pasa nada. No concerto de Rapans se levantan 2 segundos alguén a facer o avión, aí facer o avión, e xa os de seguridade que lles faltou pouco para chamar a Garda Civil e sacarnos a todos do escenario. Mira... E cando a mí me levantaron, andaban quitándose a xente ao momento, que andaba de seguridade subíndose por riba da xente para quitarnos do avión. Entón foi levantarme, fixen o avión 2 segundos e me quitaron para o chan. O sea, baixei meu para o chan para evitar problemas, pero mirade. Dicía que non estaba mute, joder, outra vez, sempre o mismo, sempre pasa o mismo, non estaba mute. Que pasa? Se pechades os ollos, non escoitades. Entón tedes que abrir os ollos moi forte, vale? O sea, abrid os ollos así, ben grande e escoitades, porque estaba mute, non, teñas os ollos pechaos. Joder, sí, estaba mute, non pasa nada, son gilipollas. Lembrade, por favor, que gravei unha conversa entera que non se escoitaba. Vale, gravei unha conversa inteira que non se escoitaba prácticamente, con problemas de sonido. Son gilipollas, xa o sabedes, non pasa nada. Rodrigo Cuevas. Como mola ver un proxecto como o de Rodrigo Cuevas triunfando alá por onde vai. Como mola cantar, escoitar, cantar e cantar en asturiano. E pareceume de verdade un bolo cunha... non sei se he subido aquí algo. Non sei se hai algún vídeo que se poida ensinar. Sí, por favor. Mirade. Mil gracias a conta YouTube Oubil Oznanref, que despois estará posto para que a poidades ver por cousas como esta. Baile, roda, baile, roda, baile, roda de alrededor. Baile, roda, baile, roda, baile, roda de alrededor. Canto máis a roda de anda, máis eu quero meu amor. Ai, la, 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 la. Ai, la, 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 la. Pata de diante, déixame pasar. Tua nai é bruxa, quéreme embruxar. Quéreme embruxar. Aparta de diante, déjame pasar. Nah, moi loco de Rodrigo Cuevas e a un nivel moi alto. Me vamos a pasar esta actuación para que copiedes o enlace xa, para que o teñades por aí,
e o poidades gozar porque foi unha cousa moi chula. Que tal, Javi, como estamos? Que tal, Javi Bogar? Que tal, guapetón? Que tal todo? Que tal te va la vida? Que tal te va la vida? Vale. Que máis? Hostia, hai cousiñas aquí interesantes. Despois, La Élite. Tiña moitas ganas de ver a La Élite en directo, molome moito, e preguntaba hijo de la Gran Mabriki por Escape. Escape fixo isto no escenario dos Revenidas. A ver, para min, como 90% de galegos criados nun mundo de orquestras, a verdade é que escoitar por fin, por primeira vez, esta canción cantada polo seu grupo e non por unha Panorama ou unha País de Noia, hai que dicir que é a topísima. Non sería un concerto que eu quizáis eu non sei se pagaría por ver Escape en directo solos, pero foi un concerto ultra disfrutado, a xente tamén cantou, xa escoitade. Como para non cantar este temazo, e a xente cantou, non sei, a mí me molou moito, me molou moito, me parece un concerto disfrutón. Sí que xa digo, non sei si... Yo los vi, dice Volk, yo los vi justo hace 10 años en Ponferrada, que pena no volver a verlos, iba a verlos en agosto de 2013, pero suspendí los sonríes y fui a Ponferrada con Río Propaganda y con mi padre. Al día siguiente tiene presentación de Carreira. Escape siempre presta, que me parece un concepto que presta. O sea, ya está, é algo que é festa. Son cancións coñecidas, son cancións que sabemos que existen, son cancións que se ven e sabes que é o que están a facer, e oye, a tope. O sea, mólame, xa está. O sea, non para un Recordafés molaban, pois o ano que ven os Recordafés pois podían caer. Xa está, sabes? É ese grupo que sabes como é e oye, son cancións de toda a vida. Despois, Nátiva. Gracias, Revenidas, por programarme a Nátiva no puto festival. Sei que non son a La Raíz, sei que non é o mismo que La Raíz, sí que se parece moito máis a La Raíz, lógicamente, que o proxecto de Ciudad Jara, que o de Ciudad Jara pois non ten nada de parecido a La Raíz, ou prácticamente nada, por así dicilo. E Nátiva, pois, está moito máis guai e oye, non sabedes o festón absoluto que fixeron. O sea, Nátiva a tope e guai. Nátiva teño un feat con García en sí, o brasileiro. O brasileiro, que disfrutón, mira, ten que haber algún vídeo. O brasileño era un disfrutón absoluto no escenario. De Nátiva non hai ningún vídeo. No, de Nátiva non... ¡Oh! Espérate, xente, perdón, inciso. Vamos a volver para atrás, vale? Idesme permitir que volvamos ao xoves. Vale, vamos a volver aos xoves, porque vos falei da canción de Hidden e a Moevo o Can You Feel My Heart, a versión de Bring Me The Horizon, e acabo de ver que hai un vídeo en YouTube na canle de Ovil Oznanref que me está salvando directo. Por favor, vamos a ver isto. Perdón, vamos a facer un inciso. Ahora rematamos o sábado e acabamos con Revenidas, pero quero que vexades isto. Silence. Can't you see the dark? Can't you fix the broken? Can't
you feel? Can you feel? Espera, vuelvo a poner un momento Pogo, que espero que esté en este vídeo. Sí, sí, sí. Por favor. Aquí, aquí, aquí. ¡Venga, venga! ¡Todo el mundo! ¡Venga, vamos! ¡Vamos, pero ven postre! Locurón. Foi tremendo locurón. Fixen o primeiro Pogo. O sea, vin o vídeo agora e tiña que poñelo. Lo siento. El otro día me salió el festival este en Reels de dos colegas distintos. El tuyo y el de un amiguete da Guarda. Me sigue faltando un colega. Porque está o tu colega de da Guarda e outro quen é outro colega. Javi, te quiero. El mundo es un pañuelo y los prendas tendéis a juntaros. Sí, la verdad es que sí. La verdad es que sí. Nada, para rematar o sábado, daqui da Ría. Daqui da Ría fixeron o concerto 20 aniversario. E foi unha puta locura. Precisaba e moito poder ver a daqui da Ría nun concerto como que fixeron. Porque pasaron cousas como esta. O sea, daqui da Ría, concerto aniversario, concerto especial con cousas como, por exemplo, cantando con Boicot. Que estivo moi guapa. Estivo moi guapa esta versión de A Vida Pirata con Boicot. Estivo moi guapa, moi guapa. E mereceu moitísimo a pena o seu concerto. E outra cousa que vos quero poñer desde aquí da Ría, simplemente vos quero poñer unha cousiña máis, porque vos vou a poñer o vídeo. O que pasa é que non hai un vídeo, só hai o vídeo do TikTok, me parece, sí. Só hai o vídeo do TikTok. Pero bueno, vos poño o vídeo, porque se puido ver isto en directo. Se puido ver isto que queres saber agora en pantalla, en directo. Hola, muy buenas, usted es la que viene. Hola, muy buenas. Y dale con que se me poñan vídeos random do TikTok. Me cago. Mira, TikTok. TikTok versión web é o peor que existe neste mundo. TikTok versión web é o peor que existe neste mundo. Pero Historias dunha terra. Espera. Está o vídeo en condición, joder. Está o vídeo en condicións. Mirade o que pasou, porque cantaron EZR, subíronse as bandas da Loba, o Ravelo, Mondra, Tanxugueiras, Punquireteiras, Jaipo, Lisca, Arritmia,
Son da Rúa, The Carnivals, por favor, gozade esto. ¿Estamos preparadas? ¡Arriba! Somos un poco de artistas e traemos unha mensaxe sempre contra o poder. Non nos van facer desaparecer. Somos un poco de artistas e traemos unha mensaxe sempre contra o poder. Non nos van facer desaparecer. Somos rebeldía subversiva, somos cultura popular. Somos o povo que canta e que non morrerá xamais. Son melodías que nacen do peito e voan ceibes como un cormorán. Sinxelas e humildes historias desta terra. Seguimos cantando, date unha música que non sigo de largo, de non calarnos, encanimarnos, este cariño que nos toca vivir. Somos o povo que trago autorio, a verdade de que loito por nós, e todas juntas como unha familia, multiplicamos melodías en acción. Os que nos deron por mortal deben saber que fomos que de resurgir e florecer. Tra la longa noche de pedra, alguén montara unha fresca rei, éramos todos preparándonos para panza arriba. Somos un pobo de artistas e temos unha mensaxe sempre contra o poder. Non nos van facer desaparecer. Somos un pobo de artistas e temos unha mensaxe sempre contra o poder. Hugo, que fecha, sos da rúa. Está claro que sí, pero festa tamén. Somos as encarregadas de darche piso. Casi construimos pasiño a pasiño a liberdade e o sorriso. Nunca vos vinte que nos tragara nada. Isto traballo de raíz, feito na casa. Música na brega, obrera e orgullosa. Isto é cousa nosa. As que nos deron por mortas deben saber que fomos quen de resurdir e florecer. Cando? Tra la longa noite de pedra, alguén montara unha fresca rei, éramos nós preparándonos para construir a escena. Na media da rave, cunchas e sintetizadores, bombo e caixa, bandeiro e culler. Nunha peneira gastada faremos unha bandeireta para cantar a pena e mudar en arte a dor. Son unha irmá queda calada, sacamos ya copla nós. Se nos tapan a boca, tocamos máis forte. Se nos pechan as portas, queimámolas. Saltamos por riba do lume 7 veces. Miña compañeira, canta miña compañeira, que o teu cantar te pega. Cantala, somos moitas máis cabo, un aquí o cantala, somos como feito no, un aquí o cantala, somos moitas máis cabo, un aquí o cantala, somos como feito no. Somos un pobo de artistas e traemos unha mensaxe sempre contra o poder. Non nos van facer desaparecer. Somos un pobo de artistas e traemos unha mensaxe sempre contra o poder. Non nos van facer desaparecer. Somos un pobo de artistas e traemos unha mensaxe sempre contra o poder. Non nos van facer desaparecer. Somos un pobo de artistas e traemos unha mensaxe sempre contra o poder. Non nos van facer desaparecer. Nah, foi tremendísimo poder escoitar e ver esta actuación en directo con tantos convidados. Tamén salió a Nede Gabriel tamén a cantar. Bueno, foi un concerto que eu espero estaban grabando varias cámaras. Eu espero que oxalá o editen ou podan subir máis cancións a
a YouTube ou que se poidan ver, pero foi unha cousa que flipades, o sea, vos vola a cabeza do que foi o concerto de aquí da Ría. Precisaba un concerto deles así, precisaba. E despois, xa para rematar, o sábado intenso, os Mifrito and the Guimichetos que... os Mifritos and the Guimichetos que basicamente, xente, somos todos acabo de caer en que vi un concerto de Escape hace 25 años, me hago viejo. Fan, hacen cando é? En febreiro creo que é, ou en marzo do ano que ven, concerto en Sevilla de aniversario. Fan concerto en Sevilla na Cartuja de aniversario. Eu quedei sin entradas para a pista. Despois, eso, dicía, os Mifrito and the Guimichetos, que todo o mundo é moi heavy, todo o mundo é moi punk, moi punky, todo o mundo moi renegar de música ata que chegan os Mifritos e fan isto. Versión do Ave María de David Bisbal e aí estamos todo puto revenidas cantando como a perras aí que se escoitaba máis a nosa voz que a do cantante dos Mifritos e, oye, la vida, que todos somos moi punkis, pero estuvo moi guai. Los Mifritos son, de verdade, xente, os Mifritos son posiblemente dos poucos grupos de versións que vos animaréis sempre a ver en directo. Son dos poucos grupos de versión que vos animarei a ir a ver en directo porque montan festa absoluta. E foi unha gozada. E despois, o peche partiendo la pana, invitando a la peña, invitando a caña, sale hija de la dueña, la tienes loca, loquita, loca, tú eres un fiera. O Revenidas foi un subidón, nivel Carrero. Carrero Blanco estaría orgulloso do subidón que vivimos nos Revenidas. Que 3 días, gordín, papetón, que 3 días. ¡Oh! Primeiro de todo, agradecer a Gordini a súa renovación, 23 meses xa por aquí, suscrito. Gordini, te quiero, que días pasamos, que guai foi bailar la matumba contigo. E despois, a xente de Hockey Global, benvidos, graciñas ao señor Cangrejo Ruel e toda a familia de Hockey Global por esa pedazo de raid, graciñas a todos, xente. Se sodes fans do hockey, por favor, ide a seguir a conta de Hockey Global, que veñen de estrenar tempada, veñen de volver a facer directos o señor Cangrejo Ruel, por fin, o señor Roel, o Cangrejo, ven a traballar xa, que levaba rascando esos huevos moitos meses, moitas semanas que levaba aí rascando esos huevos solo de festas e verbenas, e por fin vai a traballar, nada, é unha gozada poder velo a él, ver a toda a xente que fai eso posible e se botaba en menos ver as súas cousiñas, o sea que xente, e de ya dar un follow seguido porque mola moito. Entón, John, que tal, como estamos, tío? Que tal todo? Veciño, que tal todo? E nada, chega de xente de Hockey Global cando estamos repasando, xa acabando de repasar o Festival Revenidas que se celebrou esta semana en Vilaxoán, Vila García de Arous, en Vilaxoán, e bueno, estamos aí xa cos últimos concertos. Para que non me coñeza, son Daniel, son Rincón Daniel,
Aquí falamos de música o 90% de veces, ou 95%, ou 99% de veces. Falamos de música, música galega, música valenciana, música catalana, música de Euskadi, música inglesa, concertos, bueno, un pouco de todo. Estamos aquí pasando o tempo, así que benvidos a todos e espero que se vos quedades por aquí, vos guste. Falo en galego, como eu creo que se entende que falo en galego. Se algún non é galego e non entende algo, que simplemente o poña no chat, que eu ou algún dos compañeros que estén por aí, pois traducimos e sen problema ningún. E nada, sí, o 1% é streaming mudo. Suele pasar mucho, pero xente, non pasa nada, son gilipollas, xa o iredes comprobando. E o peche de festival foi o concerto de Rebelión do Inframundo, e aquí creo que hai que poñer en valor, primeiramente, que Rebelión do Inframundo deu todo por poder tocar o día seguinte. A xente dos Revenidas e os traballadores dos Revenidas puxeron 2 horas máis do seu traballo para quedarse o sábado, despois de unha longa xornada que comezaba ás 11 da mañá, para que Rebelión puidesen tocar, e o concepto de Rebelión do Inframundo foi un peche absolutamente bestial. Acabaron os meus fritos e estaba morto. Acabaron os meus fritos e estaba sin forzas. De feito, estiven a punto de marchar, porque sabes desto que acabas un concerto e estás que te queres tirar o chan. O sea, queres tirarte o chan, xa prácticamente non escoitas nada, e era como, buah, que ahora ven Rebelión, joder, non o vou a disfrutar, voume querer sentar, que fago? E dixen, va, veña, quedo 2 cancións. Se me entra o cansancio, se me entra o sono, marcho e vou po coche e pista. O carallo, o contrario, comezou o concerto Rebelión do Inframundo e aquelo foi unha auténtica pasada. Concerto, adrenalina, o sea, empezou Rebelión e veña adrenalina, veña temazos, forza, a xente bailando, a xente cantando, e ademais pasaron cousas como isto que os vou a poñer, e novamente agradecerlle a Mario que subise isto. Eu non tiña móvil, non podía gravar nada, pero mirade, por favor, porque durante a actuación de Rebelión do Inframundo nos Revenidas pasou unha estrea histórica. Ai, merda, non é este, espérate. Que non é... Bueno, isto é outra parte. Non pasa nada, isto é outra parte. Vale igual. Bebendo colado líder con Johnny Walker. Tenemos líder, non venías de foque. Tenemos dibujado sorriso do Joker. Estamos suficientes poniendo hasta tope. Por las nubes, cabrón. Sacamos os nosos do panteón. E vamos porque non. Besos de coro con sortearos o capón. Así que deixa de brillar los os coños. Todo o concerto foi así. Pero o que vos quería ensinar, eu creo que yo vin a... Non yo vin a Mario? Ou a quen foi que yo vin? Igual o quitou. Volk, non te pasará o vídeo de Mario? Que igual o borrou. Era o vídeo de Mario, me parece. Entra partiendo la pana, invitando a la peña, invitando a caña, sale hija de la dueña, la tienes loca, loquita, loca. Tú eres un fiera. Chego a tempo. Moi boa, Rubiño, que tal, como estamos? Graciñas por esa renovación, 26 meses xa por aquí. Gracias por esa renovación, como se di, esa suscripción unha vez máis, e espérate, porque eu quería eu creo que fora a ver, pero si este, entón por que non está este vídeo por aquí?
A ver. Un momento, xente, porque vos quero ensinar un vídeo que non estou encontrando. Hai un vídeo que non sei por qué non estou encontrando no feed. Estou unha movida, o sea, estou no vendo no móvil e aquí non o vexo. Bueno, pois non vos lo podo ensinar. Espera, que vou a poñer... Espérate, porque ahora estou orgullo. A ver, porque esto xa é algo, esto... Joder, creo que vexades isto, que xa que está aquí, para que o podades ver. Isto é dinamismo, Isto é todo preparación, isto se nota que é dinamismo absoluto. E ainda me queda tempo directo, que flipas. O tempo que vou estar hoxe aquí. Pero bueno, non pasa nada. Sí, xa me estou mandando eu, me estou reenviando. Estou me reenviando para que o poidades ver, porque isto xa é orgullo. Sabes, xa é cousa de joder. Está e creo que o vexades. Pero non sei por que non me aparece. Pasa que, o que sei, son... No, mirade se son gilipollas. Mirade se son gilipollas que me manda o correo electrónico e non adxunto o enlace. O sea, mándame o correo co enlace e non adxunto o enlace. Vale, o sea, mándame isto. Sin enlace nin hostias. Bravo por min. Bravo por min. Aquí. Niña nena, hoy llegarán contra venta marea. Todos los días buscamos un mal o en cerebros que quieren afogarse. Ya no hay más que cantar, ya no hay más que cantar. Fuego que trata de lo ven, existen milagros de perdón. Somos como rachas al arder, nunca más. A su rey, no ten sentido verlos. Somos como rachas al arder, nunca más. Isto foi moi bonito, xente. Isto foi ultra bonito e cando salga a canción e a poidamos escoitar todos en absoluto bucle, creo que imos a flipar dunha forma absolutamente bestial. E, pois, despois de unha chapa de máis dunha hora e pico, que eu quería facela corta, cantan Nervo, canta Son Rebelión, Alberto Busto, que toca a guitarra, e fillas de Casandra. Son quenes participan na canción. Que, por certo, fillas de Casandra, que ese mismo día, o sábado, tocaron na Coruña, acabaron de tocar na Coruña e fixéronse as 2 horas, bueno, hora e media, se foron por autopista, ata Vilaxoán para cantar a canción con Rebelión, e porque era algo que estaba programado po día anterior. O sea, esa canción, esta estrea estaba programada po día anterior, e ao cancelarse o concerto, claro, facerse o día seguinte, hai que fala moi ben delas de ir, coller o coche e ir a facelo, volver outra vez ali para cantar a canción que, oye, a sus pies. Tamén saliu Volk a cantar Goiza con a canción que teñen con eles, e estou moi guapo. E nada, xente, pois isto foi o Revenidas. Isto foi o Revenidas, e do ano que ven, vale, acudide, non o dubidedes, porque estivo guai. Non, Volk, non nos vamos a ir, o sea, quen queira ir a Moito Ollo pode ir, pero vamos a seguir en directo todavía un poquinho máis, porque quero falar do Caudal Fest, quero poñer un par de cancións quero ensinarvos un par de cancións, quero poñer un par de cancións